Á vista de que a súa última proposta non callou, a de investir o candidato de veciños independentes da Pobra, Eloi Sobrido, como novo alcalde, o Bloque Nacionalista Galego volve presentar outra alternativa para evitar a chegada do Partido Popular á alcaldía e desbloquear así as negociacións polo de agora en punto morto. Os nacionalistas, co beneplácito xa de VIP, que estaría disposto a aceptar esta proposta, aluden a que o futuro goberno debería estar formado pola totalidade das persoas elixidas concelleiras nas candidaturas de Nos Pobra, BNG, PSOE e VIP. Propoñen tamén darlle a alcaldía a Nos Pobra, o ser esta a candidatura máis votada das 4 formacións que sustentan o acordo de goberno. Mais esta non podería ser asumida por ningunha das persoas que formaron parte de anteriores mandatos, apartando claramente ao ata de agora rexedor, Xosé Lois Piñeiro, do bastón de mando. O BNG confía en que esta iniciativa acabe frutificando de cara ao pleno de investidura da vindeira semana e así poder constituir un goberno estable que sexa quen de dar resposta ás necesidades do concello.